Primeira reunión da Comisión de Ocio, Cultura e Deporte, unha das patas da Mesa pola Infancia e Adolescencia de Ribeira, que se formou para mellorar a atención e protección aos menores. A Casa da Xuventude de Ribeira acolleu esta mañá a primeira xuntanza da Comisión de Ocio, Cultura e Deporte. Estaban citadas diferentes entidades do municipio destes ámbitos para dar comezo a este comité que forma parte da Mesa pola Infancia e Adolescencia de Ribeira que se constituíu hai 6 meses. E a mesa xa quedou constituída, dentro de cada área, de cada comisión, pois hai unhas persoas representantes. Eu son, por exemplo, a que leva o tema de ocio, cultura e deporte, e agora lle estamos trasladando a distintas entidades deportivas, culturais e sociais de Ribeira para que participen, que nos digan en que queren mellorar, que ven que é necesario en Ribeira para mellorar temas de infancia. E, bueno, pois en iso estamos ahora, en reunión de traballo, pois para ir mellorando Ribeira. Reunión na que se propoñen ideas e nas que todos os asistentes poden facer as súas achegas para tratar nesta Mesa pola Infancia e Adolescencia. O que queremos é que haya un traballo horizontal, é dicir, aquí non hai ninguén por encima de outro. A min hoxe me toca coordinar, pero son un coordinador desta comisión, non teño ni máis voz ni menos voz que os oitos que están aquí. E o que imos a facer é que todo o que eles coñecen no seu día a día traballando coa infancia e coa adolescencia sea trasladado para mellorar, pois en entornos seguros ou para saber onde hai un problema ou saber se hai algún sitio conflictivo onde hai malos tratos, bueno, un poquinho eso, e despois protocolizar todo o que temos que facer. Trátase dun traballo a realizar ao longo plazo e a resposta, polo de agora, está a ser positiva por parte das entidades. Se é a primeira, pois hai xente que a mellor ten outras problemáticas ou non acertamos na data. A verdade é que para toda a xente que convidamos viñeron poucos, pero isto é vivo, é dicir, na seguinte poden aparecer moitos máis, xente que está hoxe igual non ven a seguinte. O que queremos é que quen se una ao carro que sea constante, eso sí. Esta Comisión de Ocio, Cultura e Deporte é unha das partes que integra esta mesa formada tamén polos comités de seguridade, educación, o social e xurídico. Todos traballan nos seus ámbitos para logo poñer todo en común. Cada unha delas, o que se reúnan, o sea, cando se reúnan as decisións que tomen, a trasladan á mesa. E a mesa pois, vai facer o seu traballo para trasladarlle, lóxicamente, pois, ao Concello que está, aínda que é horizontal, vai a ser a quen lle traslademos pois, para que nos apoie institucionalmente, económicamente. A Mesa Local da Infancia e Adolescencia naceu en Ribeira cun obxectivo claro: establecer accións de carácter interdisciplinario, integral e intersectorial a nivel local, mellorando a calidade da atención e protección das persoas menores de idade no municipio.